Estamos nunha sala de nova construcción donde producimos auga quente para o servicio de calefacción de todo o edificio, de todo o complexo de San Caetano da Xunta de Galicia. Esta sala, este sistema, vén a sustituir, de algunha maneira, a cinco salas de caldeiras existentes que daban servicio individualmente a cada un dos edificios do complexo. Estas eran unhas caldeiras que tiñan como combustible gasoil. A peculiaridade básica deste sistema é, por un lado, que centralizamos toda a produción nunha sola sala, e a segunda é que están ligadas e que utilizamos como combustible pois biomasa. Neste caso, astillas de madeira, onde se procura que esa astilla veña de proveedores que estén, digamos, nun radio menor de 50 quilómetros para reducir a pegada de carbono no transporte do combustible hasta o punto de consumo. Se decidiu a astilla por ter un costo moito menor co pellet, porque obviamente non ten todo o proceso de elaboración que ten o pellet, o cual, por un lado, reduce costo e, por outro lado, tamén reduce emisións en orixen na planta de produción. O principal elemento da sala na que nos atopamos pois é a caldeira. A caldeira, como dixen antes, de astillas de madeira con unha potencia de 1 megavatio. A caldeira en sí non se diferencia grandemente de un tipo de caldeira de outro combustible, como pode ser de gas natural, de gasoil, de fuel, de carbón máis antiguamente, etc. Está composta por un fogar ou cámara de combustión donde se produce pois, a combustión por un aporte de combustible, neste caso astilla, e por un comburente, pois aire. A fin de contas, o que estamos facendo é algo moi antigo que se fixo de sempre toda a vida, que é queimar madeira para quentar auga ou para quentarnos. Que pasa? Que neste caso o proceso é totalmente automatizado, logrando unha optimización da combustión para lograr mellor rendimiento, reducir emisións, salidas de fumes, etc. E, por suposto, a comodidade que significa ter un proceso automatizado. Non hai que coller e meterlle o trozo de madeira na cociña, na lareira, na estufa, onde sea. Entón, bueno, todo isto se fai a través de uns sistemas eléctricos, hidráulicos, con sensores, temporizadores, etcétera, pisos móviles, tornillos sin fins, etcétera, que transportan ese combustible de forma automática, repito, hasta o fogar da caldeira. Automática e controlada en función da demanda que teñamos. Esta é unha caldeira pirotubular donde os gases pasan a través dunhos tubos, os cuales a súa vez están sumerxidos, están metidos dentro da cámara da auga que vai a ser quentada. Esta caldeira ten tres pases de fumes e un rendimiento sempre superior ao 90%, o cual pois, é un rendimiento excelente. Por outra banda, todos eses gases de escape que se producen na combustión, que pasan a través dos pases de fume, que salen á atmosfera a través dunha chimenea. Por moi perfecta que sea a combustión, sempre tende a salir á atmosfera pequenas partículas, neste caso por cinza. Para evitar eso, se fan pasar aos gases de escape a través dun sistema, un multiciclón, os cual, a través dunhas trampas, pois, atrapa todas esas partículas de forma que a atmosfera pois, non se emiten partículas sólidas. Para que non o sepa, obviamente, pois, o queimar combustible deste tipo, as emisións de CO2 son consideradas neutras totalmente. Bueno, que facemos con esa auga quente? No caso que temos aquí, temos un depósito de inercia de 15.000 litros. Inercia, como o nombre dice, pois ven a actuar de pulmón. O que facemos é que a caldeira sempre está traballando sobre ese depósito de inercia, mantendo unha temperatura que temos prefixada nela. Isto se fai así e non se vai directo ao punto de consumo para evitar moitos arranques e paradas do sistema. O ideal é que o sistema sempre este traballando ao régimen o máis baixo posible, pero que sempre este traballando e evite arranques e paradas, o cual se traduce en maior consumo. Bueno, son todo desventaxas. Ben, dese depósito de inercia, do outro lado, por decirlo de algunha maneira, o que facemos é bombear, distribuir auga por todo o edificio. Vamos ás cinco subsalas que falamos antes, donde estaban as caldeiras de gasoil. E aí hai o que chamamos unhas subestacións, donde hai uns intercambiadores de placas, donde se fai a transferencia enerxética, calorífica, entre un lado e o outro. Todos os circuitos de climatización son cerrados, pero temos un circuito primario, que chamamos así, que é o que inclúe a caldeira, o depósito de inercia e todas as redes de distribución. E un circuito secundario en cada subsala, o cual é o circuito que vai por todos os radiadores de todos os locales, salas, despachos, pasillos, o que sea, do edificio. Como dixen hasta ahora, o sistema tanto de control de combustible, de transporte de combustible e incluso o sistema de control de temperatura no edificio, etcétera, etcétera, son bastante complexos. Para eso, pois temos unos cuadros eléctricos donde a súa vez pois hai unos PLCs, unos ordenadores, donde a través de unos programas previamente cargados, fai o control de todo este sistema. Aparte, esos programas son totalmente parametrizables, o que quere dicir que eu podo variar, cambiar as consignas, as variables, etcétera, no momento que eu desexe, para manter sempre unha temperatura ideal no punto final do consumidor. Desta forma, en función tamén da temperatura que haxa no exterior, pois podo subir, baixar a temperatura, aportando auga máis quente, menos quente, ou incluso actuando sobre as bombas que teñen variadores, dando máis caudal ou menos caudal. Este tipo de instalación supone un reto para el servicio de mantenimiento por varios motivos. Para nosotros supone un reto primero por la potencia que estamos manejando, que hablamos de un equipo de 1 megavatio de potencia, que es muy superior a cualquier equipo de calefacción de los que teníamos en nuestra cartera de equipos a mantener. Estábamos rozando 200, 300 kilovatios en algún equipo, por un lado, y por otro lado es un equipo complejo que no habíamos manejado nunca y que requiere la participación de muchos de los técnicos que tenemos en plantilla. Tienen que participar en el mantenimiento de este equipo, pues técnicos electricistas, electrónicos, fontaneros, incluso gente de software y de programación para el control domótico del equipo. Esta instalación supone ventajas e inconvenientes desde el punto de vista del servicio de mantenimiento. Tiene una ventaja muy importante, que es que tenemos una ubicación única del equipo, tenemos una sala de calderas única, cuando hasta ahora teníamos 6 salas de calderas distribuidas por todo el complejo. Eso supone una ventaja a la hora de desplazar personal para hacer el mantenimiento del equipo, a la hora de trasladar repuestos o herramientas. Por otro lado, también tiene algunos inconvenientes, como la dificultad de manejar un equipo de tanta potencia, tener que especializar a parte de nuestro personal en equipos que no conocían, como el equipo de traslado del combustible a la caldera, tornillos mecánicos y otros tipos de instalaciones que no conocíamos hasta ahora, en la que hemos tenido que especializar a parte de nuestro personal para que puedan hacer el mantenimiento de esta caldera.